Profesionais de Porto do Son axudan a elaborar a nova Estratéxia Turística de Galicia. O Centro de Interpretación do Castro de Baroña esgotou a foro nas mesas de traballo organizadas pola Xunta e o Clúster de Turismo de Galicia, coxetivo de elaborar a folla de ruta que planifica e afinca o modelo galego turístico Corizonte no 2030. Eh, quero dicir que a mesa número 14 que facemos, vamos a facer de aquí a final 20 mesas, hai unha participación extraordinaria por parte do, do sector, nunca habíamos visto esta participación nos outros plans estratégicos, eh, como digo, este é a 14 mesa, eh, nos quedan 6 eh, mesas máis, que se farán entre a semana que ven e, e a siguiente, eh, para que nos aportedes todo o que pensades que é o que se está a facer do turismo, hacia onde queremos ir, cales son os problemas, cantes son os inconvenientes, eh, a tasa turística, os problemas de, eh, da man de obra, o tema das comunicacións, o tema da rentabilidade, bueno, en definitiva, os problemas eh, diarios que temos o setor. Nos bueno, aquí temos un, un gran atractivo turístico como o Castro de Baroña, e como dice Sario, ás veces pois temos de tanto potencial e tanto potencial que non sabemos gestionar non? e iso que non fai falta e creo que está desa xente as persoas que deben de estar e creo que daqui este a edición 14 a reunión 14, a mesa 14 e dicen estas que faltaban? Faltan seis, para chegar a 20 Pois eu creo que esta vai a ser unha das mellores así que, porque estou vendo caras moi con con, con futuro e con conhecimiento eh, un grandísimo potencial. Nestes encontros que terminarán o próximo 1 de decembro xa participaron unhas 270 persoas que deron a súa visión da situación do turismo en Galicia. Para non é moi importante, para poder un pouco tamén dimensionar ou contextualizar o que, o que son estas mesas, pois na Coruña comentaba que fai cinco anos Sente como a que está de xoxe aquí, pois fixe o mesmo, e gracias a esas aportacións ou desas aportacións, se urdiu un plan estratégico que nos permite agora falar dun éxito colectivo, quizás o máis importante que tivemos en Galicia nas últimas décadas. Non? o modelo de turismo a nosa comunidade con seus problemas, con eh, milloras melloras que quizás son, son necesarias, pero foi un modelo de éxito que estamos nos últimos anos, ano tras ano, batendo récords, récords de visitantes, récords de, de, de pernotacións, de ingreso medio por, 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 por hotel, dizer, ou por habitación. En definitiva, creo que é un éxito como como ningún outro sector, ou non se pode falar en outro sector do, do mesmo éxito que aquí. Toda a información recollida nestas mesas de traballo na que tamén colaboran as tres universidades galegas, complementarase coa recompilada a través dun cuestionario online.